Ábrese este acto solemne de apertura do curso académico na Universidade de Santiago de Compostela. Vai tomar a palabra a secretaria xeral da Universidade, dona Dulce García Mella, para dar lectura á memoria do curso académico 2022-2023. Señor reitor magnífico, vicerreitoras, vicerreitores, xerente, autoridades, claustro de profesoras e profesores, persoal de administración e servizos, estudantes, señoras e señores. Iniciamos este acto solemne de apertura de curso, dando conta das principais actuacións levadas a cabo na nosa universidade ao longo do curso 2022-2023, no que afortunadamente se recuperou por completo a normalidade. Tras as eleccións que tiveron lugar en febreiro de 2022, constituíuse un novo claustro e iniciouse o actual período de mandato con equipo de goberno máis reducido, composto por seis vicerreitorías a Secretaría Xeral e a Xerencia, que se complementou con nomeamento de tres axuntas e axuntos a vicerreitorías e de seis delegadas e delegados do reitor para atender diversas políticas de carácter transversal. Xa no curso 2022-23, unha das cuestións eh, máis relevantes foi o importante incremento dos prezos da enerxía nun contexto de crise mundial que obrigou a adoptar medidas extraordinarias como o axuste dos períodos de actividade dos centros académicos e administrativos e mesmo o peche das instalacións no período de Nadal. Tamén se produciron importantes cambios normativos no ámbito universitario, entre os que salienta a aprobación da Lei Orgánica do Sistema Universitario que eleva consigo a necesidade de aprobar uns novos estatutos no prazo de dous anos. Tras esta breve contextualización e tendo en conta que no pasado mes de maio o reitor presentou no claustro o seu informe de xestión, referireime únicamente ás actuacións máis alentables do último curso que agruparei en seis bloques, dando lectura ao resumo dun texto algo máis extenso que se poderá consultar desde hoxe mesmo na web da Secretaría Xeral. Ensinanza e aprendizaxe. Unha das actuacións máis salientables do curso 2022-2023 no ámbito da oferta académica foi a adaptación normativa a regulación estatal sobre a organización das ensenanzas universitarias oficiais e da formación permanente, que se concretou na aprobación polo Consello de Goberno do regulamento das titulacións oficiais de grau e mestrado universitario e do procedimento de aseguramento da súa calidade e do regulamento de estudos propios. Respecto das titulacións oficiais, no pasado curso iniciáronse os procesos de adaptación ao novo marco normativo para 15 titulacións de grau e 9 de máster. Modificáronse 12 programas de doutoramento e avanzouse nos procesos de acreditación institucional de centros e na consecución de selos de calidade internacionais como Chemistry, Quality, Your Label, obtido polo grau en Química. Por outra banda, puxeronse en marcha as catro titulacións conxuntas resultantes do proxeto Universidades en Fronteiras e verificaronse catro novos títulos de máster e un programa de doutoramento, todas elas titulacións interuniversitarias. No ámbito do doutoramento destacan a acreditación de todos os programas ofertados e a do Sistema de Garantía Interno de Calidade da EDIUS, así como a asinatura de oito novos convenios para o desenvolvemento de doutoramentos industriais. O pasado curso defendéronse na nosa universidade preto de 300 teses de doutoramento. As actuacións máis alientables no eido da organización académica foron a aprobación do procedimento de atención a conciliación da vida personal e profesional do profesorado no proceso de asignación de docencia e a do regulamento das modalidades híbrida e virtual nas titulacións de grau e mestrado universitario. No que respeta aos estudos propios, ofertáronse 91 cursos entre másteres propios e cursos de formación continua de especialización e do programa de formación continua e a demanda mayoritariamente nas áreas de ciencias sociais e xurídicas e de ciencias da saúde. Pola súa parte, o programa universitario para maiores, cuarto ciclo, ofertou entre os dous campus e as sedes de Ribeira e Vila García de Arousa 82 materias no título propio que dá acceso ao diploma senior investigación e transferencia. En relación coa captación de talento científico e investigador, compres salientar a incorporación ou aveiro de diversos programas de recursos humanos estatais e autonómicos de 200 investigadores e investigadoras a metade deles predoutorais e 17 vinculados ao programa Ramón y Cajal. En proxetos de investigación, a USC acadou no ano 2022 un total de 20 millóns de euros de financiamento nacional, dato sensiblemente superior ao de anos precedentes grazas ao plan de recuperación, transformación e resiliencia. Entre os financiados no marco deste plan, merece ser destacado o proxeto NOS no marco do PERTE 9 Economía de la Lengua os 70 proxectos de investigación concedidos á USC no marco do programa estatal de xeración de coñecemento representan preto do 50% dos financiados ás universidades públicas galegas. A nosa universidade participou activamente nas distintas convocatorias de programas europeos. Desde o curso 2021-2022 acadou 4 axudas do European Research Council Que sumadas as 13 obtidas anteriormente, sitúan a nosa universidade no sexto posto entre as universidades españolas en número de proxectos acabados. Na convocatoria do programa de consolidación e estruturación de unidades de investigación competitiva do ano 2022, obtiveron axudas 34 grupos de investigación. 12 como grupos con potencial de crecemento e 22 como grupos de referencia competitiva. A USC captou por medio de contratos e convenios de I+.D. más alrededor de 8 eh, millóns e medio de euros e participou en seis proxetos financiados polo CEDETI. A nosa universidade mantén a estrategia de consolidación de centros e institutos de investigación en ámbitos con capacidade científica consolidada e grupos de investigación activos. Ao longo do curso avanzouse na reconfiguración figuración de diversos institutos e traballouse na creación doutros nos ámbitos da psicología e das humanidades. No eido da transferencia e valorización do coñecemento presentáronse 17 solicitudes de patentes e outras tantas de registro de propiedade intelectual situándose a carteira de patentes vivas de titularidade da USC por riba das 100. Asináronse tamén 31 novos acordos con empresas para licenciar coñecemento da USC. Respecto da maduración dos resultados de investigación, a nosa universidade obtivo financiamento para 15 novos proxectos de valorización, 11 deles da convocatoria de prova de concepto da Agencia Estatal de Investigación situándose na terceira posición entre as universidades que máis proxectos conseguiron. No tocante á promoción e creación de empresas baseadas no coñecemento, destacan a constitución de dúas novas empresas e apostan marcha do programa Icarus co objetivo de premiar a estudantes de grado, mestrado e doutoramento que busquen unha aplicación social e económica dos seus traballos académicos. No curso 2022-23 creáronse as cátedras institucionais de vida saudable, de inteligencia artificial en ciencias da saúde e de cultura latinoamericana Alejo Carpentier, esta última resultado da transformación da cátedra de cultura cubana do mesmo nome especialmente relevantes na actividade do Museo de Historia Natural foron a presentación oficial do meteorito de Traspena co recoñecemento do museo como repositorio internacional de meteoritos e o proxecto Un ollada científica ao mundo mineral que culminou cunha exposición na que se presentou en sociedade o novo mineral galego a hermeloita Da actividade do Servizo de Publicacións e Intercambio Científico destaca a incorporación ao portal digital de revistas da USC da nova revista Labor promovida pola Sociedade Internacional de Dereito do Traballo e coordinada desde a USC. Especial mención eh, merecen a obtención do Premio Nacional de Historia de España polo libro do selo USC Editora, El Vuelo Corto, Mujeres e Migraciones en la Edad Moderna de Ofec Ofelia Rey Castelao e o recoñecemento a catro das revistas editadas co selo de calidade FECITE. Internacionalización. Neste ámbito salienta a recuperación das cifras prepandemia da movilidade do estudantado, PDI e PAS nos programas Erasmus nos que a USC acadou subvencións por máis de 2,7 millóns de euros situándose entre as universidades españolas con maior volume de captación de fondos procedentes destes programas. É preciso destacar tamén a incorporación da USC a Alianza e Uniwell a Universidade Europea do Benestar que vende o ter un financiamento de 14 con 4 millóns de euros no marco do proxecto Erasmus Plus European Universities para un período de 4 anos. Neste consorcio participamos 11 universidades baixo a coordinación da Universidade de Colonia. Outro dos fitos importantes foi a organización do segundo cumio académico e do conhecemento UECLAC en colaboración coa Xunta de Galicia e a Secretaría General Iberoamericana que reuniu en Santiago a preto de 200 representantes de universidades, de axencias de calidade e de gobernos da Unión Europea, Latinoamérica e o Caribe no eido da cooperación internacional cabe salientar a ampliación en estreita colaboración co Consello Social do Programa de Axudas a Persoas Refuxiadas ou con Estatuto de Protección Temporal a fir de dar resposta ás necesidades de acollemento de estudantes procedentes de universidades ucrainas que contou cunha dotación superior aos 100.000 euros. Como complemento deste programa, abriuse unha liña de micromecenados sumo valor extensión universitaria e compromiso social. As actividades de extensión universitaria foron un ano máis expresión do compromiso da nosa universidade coa súa comunidade e coa contorna social máis próxima. No que respeta a oferta cultural, destacan a primeira convocatoria de axudas a dinamización físico-deportiva e cultural nos centros en colaboración co ámbito deportivo. A posta en marcha das primeiras faíscas culturais e a oferta de 40 cursos da Universidade de Verán en de localidades actividades. Compre mencionar tamén a primeira primavera cultural, lugo cultural, a organización de diversas exposicións e as produccións da aula de teatro, da orquestra e do espazo de danza. No eido do deporte recuperouse o número de participantes nas actividades físico-deportivas, superando as 7.100 persoas, preto da metade mulleres das actividades de competición salientan a organización o Campus de Lugo dos Campeonatos Galegos de Deportes Colectivos nos que a USC se proclamou campeón a galega na clasificación xeral e a consecución de cinco medallas de ouro, unha de prata e dúas de bronce nos Campeonatos de España Universitarios. Cabe mencionar tamén o plan corresponsables desenvolvido a obeiro dun convenio coa Xunta de Galicia e a homologación da pista de atletismo do Estadio Universitario. No pasado curso, a nosa universidade ofertou nas residencias e colexios maiores do Sistema Universitario das Residencias 1.157 prazas de aloxamento, contribuindo un ano máis a favorecer a igualdade de oportunidades do noso estudantado. No eido da participación e inclusión universitaria, registraronse 850 persoas como voluntarios e voluntarias para colaborar de forma continuada. Tamén se deseñaron adaptacións curriculares para 129 estudantes con discapacidade e e ou necesidades específicas de apoio educativo. Entre as actividades orientadas a favorecer a inserción laboral dos nosos egresados, procede mencionar a organización da feira virtual de emprego da USC e a oitava edición do proxecto Mentoring USC, da que se beneficiaron 78 estudantes organización e xestión. A nosa universidade, para desenvolver as funcións que ten atribuídas, dispón de órganos de goberno responsables da toma de decisión, se conta con áreas, servizos e outras unidades que se encargan da súa execución. O claustro universitario reuniuse dúas veces o pasado curso, ambas en sesión ordinaria. Destacan na primeira delas a aprobación das liñas xerais de programación plurianual 2023-26 e das liñas do Orzamento 2023, así como a creación creación da comisión de internacionalización e na segunda, a presentación do informe de xestión 2019-2022 e do informe anual do valedor da comunidade universitaria. O Consello de Goberno reuniuse ao longo do curso en doce sesións, once ordinarias e unha extraordinaria. Ademais dos acordos aos que se fai referencia expresa en outros apartados, cabe salientar a aprobación do regulamento polo que se establecen as normas de convivencia da USC e dos regulamentos sobre usos lingüísticos, tarxeta universitaria de identidade, sistema interno de información, parque móvil e comité de ética. Tamén se aprobaron o plan de estrategia enerxética, os proxectos de programación plurianual 2023-2026 e de orzamento de 2023, o plan de medidas antifraude e prevención de riscos de xestión, o protocolo sobre o uso de instalacións de videovigilancia e as directrices de técnica normativa da USC. Pola súa parte, o Consello Social contribuiu á acción de goberno pasado curso coa realización de nove sesións plenarias. En igualdade de xénero, un dos principais ámbitos de actuación transversal apostouse pola formación en xénero e dedicouse á igualdade á xenda universitaria deste curso. Tamén se puxou en marcha a colección de xénero do repositorio Minerva, na que se incluíron parte dos traballos premiados na última edición dos premios á introducción da perspectiva de xénero na docencia e na investigación. No que atinxe a normalización lingüística, destacan a publicación dun glosario bilingüe de dereito procesual de 15 novos esenciais e de 45 novas unidades didácticas, a convocatoria do Premio Porteiro Garea e a dos Premios a Calidade Lingüística de Traballos Académicos. A Biblioteca Universitaria culminou o proceso de implantación dun novo sistema de xestión que permitiu incorporar o novo catálogo IACOBUS. a COBUS. Merece tamén unha referencia a participación da nosa universidade nos acordos transformativos asinados eh, coas editoriais científicas. O Arquivo Histórico Universitario puxo en marcha o servizo de autocopia con dispositivos móviles na sala de lectura. Merece ser destacada a adhesión da nosa universidade ao proxecto Galiciana Arquivo Digital de Galicia. Na súa función de arquivo administrativo salienta a realización de cinco estudos de series documentais. En materia de xestión documental e arquivo digital, levou a cabo unha análise técnica do estado dos procedimentos administrativos. Primeiro paso para posta en marcha dun sistema completo de xestión documental, arquivo e preservación digital de expedientes electrónicos. No ámbito da xestión académica, o máis destacado foi a aprobación dun procedimento de admisión e matrícula condicionada en máster para estudantes de grau con algunha materia pendente. No eido da xestión da investigación, destacan a creación de 54 programas propios de investigación co obxecto de poder aplicar a nova modalidade de contratación laboral indefinida para actividades científico-técnicas, os axustes no sistema de seguimento e xustificación dos proxectos financiados con fondos Next Generation e a creación, xa neste curso, dunha oficina específica para a súa xestión e control. No ámbito económico, a USC liquidou o orzamento do ano 2022 con dereitos recoñecidos e obrigas contraídas por 290,59, 279,10 millóns de euros, respectivamente. O resultado non financeiro foi de 3,57 millóns de euros de superávit. En 2023 desenvolve a súa actividade con orzamento de preto de 288 millóns de euros, un 4,7% superior ao do ano anterior. No tocante a xestión patrimonial destaca a formalización en escritura pública da comprobenda do antigo Hospital de Galeras, ponendo así fin a esta operación. No que respeta as infraestructuras, cabe mencionar as obras do Instituto Galego de Física de Altas Energías e as de reforma do Colexo Mayor San Clemente, da Facultade de Química e da Área de Prácticas Clínicas de Odontología. Especial relevancia tivo a concreción do proxecto Cidade da Saúde, futura sede das Facultades de Enfermaría e de Farmacia. A USC foi das primeiras universidades en dispor dun plan de contingencia para paliar os efectos da crise energética, o que permitiu manter o gasto dentro de marchas controladas. Inizouse tamén a incorporación de fontes de energías renovables. A colaboración da nosa universidade con outras institucións e entidades públicas e privadas reflectiuse reflectiu, na asinatura de máis de 30, 300 convenios, 86 deles internacionais, e de máis de 40 protocolos xerais de actuación sobre distintas materias aos que hai que engadir os múltiples convenios de cooperación educativa para a realización de prácticas académicas externas. Da actividade da asesoría xurídica destacan os trámites procesuais de máis de 100 litixios nos que recae o sentenza, o pasado curso e o apoio na resolución dos 130 recursos administrativos pola súa parte, a oficina de análise de reclamacións deu trámite a 167 recursos e algo máis de 100 queixas en materia académica nos eidos das, no eido das tecnologías da información e das comunicacións cabe salientar o remate do proxecto de mellora do equipamento informático docente financiado con fondos unidigital e a adopción de diversas medidas vinculadas á seguridade dos sistemas. No tocante a seguridade da información, o máis relevante foi a consecución da certificación no esquema nacional de seguridade para os seis sistemas presentados. Apostouse tamén por generalizar a implantación da autenticación do dobre factor para evitar suplantacións de identidade e preservar a seguridade. En materia de protección de datos, destacan a revisión do registro das actividades de tratamento e a participación activa da nosa universidade no grupo de traballo de protección de datos da CRUE. Tras a aprobación no mes de febreiro deste ano do Regulamento de Publicidade Institucional Activa da USC, traballase na posta en marcha do Portal de Transparencia e do Boletín Oficial, no que se publicarán as disposicións normativas de carácter xeral. No ámbito da comunicación destacan a creación e publicación das páxinas web de 13 áreas de servizo e os avances na formalización do xestor de contido web, así como a xeración dun espazo propio para cada programa de doutoramento na intranet institucional. Tamén se elaborou un proxeto de cartelería digital. Poño fin a este apartado con breve referencia ao Campus Terra, acreditado como campus de especialización do Sistema Universitario de Galicia, cuxas actuacións máis destacadas foron a proposta de creación do Máster en Biociencias Moleculares, a convocatoria do Programa de Prácticas en Empresas Retorna o Rural con Campus Terra e as convocatorias de Bolsas de Iniciación e Investigación de Contratos Pre- e Postdoutorais e de Proxetos Colaborativos entre Grupos e Redes comunidade universitaria. Este último bloque da memoria está dedicado ás persoas. Sen dúbida, o activo máis importante co que conta a universidade é o verdadeiro motor do seu funcionamento. No curso pasado, a USC acolleu a uns 20.000 estudantes de grau, 2.200 de mestrado e preto de 2.600 de doutoramento, un 62% mulleres, aos que compre en Gadir 870 estudantes de programas de mobilidade entrante, de convenios bilaterais e de accións de captación. Cabe salientar que iniciaron os seus estudos de grau algo máis dun 3% de estudantes que no curso anterior e que un 32% do estudantado de doutoramento era estrangeiro. A este alumnado é preciso engadir as 1.167 persoas que se matricularon en estudos propios e as máis de 2.300 que o fixeron no cuarto ciclo. O colectivo de personal docente e investigador contaba a principios de xullo con 2.166 efectivos, un 44% mulleres. Ao longo do curso producironse 51 axubilacións, 11 delas voluntarias. As actuacións desenvolvidas teñen o seu punto de partida nas bases para a planificación de PDI 2023, nas que se definiron as líneas xerais de actuación para enfrontar o necesario proceso de renovación do cadro de personal. En desenvolvemento destas bases, o Consejo ello de goberno aprobou a correspondente planificación de PDI que se concretou en 49 prazas de profesorado axudante doutor, 6 de profesorado asociado, 39 de profesorado contratado doutor 46 de profesorado titular de universidade e 50 de catedrática, catedrático de universidade creáronse ademais 15 novas prazas de profesorado asociado de Ciencias da Saúde en virtude dos acordos adoptados na Comisión Mixta OSC Sergas Acordouse tamén a contratación de profesorado emérito e o nomeamento de profesorado e personal investigado a Donoren. E desalertar así mesmo a incorporación a nosa universidade da profesora Mary Beer e do profesor Ivo Castro como doutores honoris causa nun acto solemne de investidura que tivo lugar no mes de marzo deste ano. O colectivo de persoal de administración e servizos contaba a comezos de xullo con 1.235 efectivos, un 57,5% mulleres. Producironse ao longo do curso 37 xubilacións, o 89% forzosas. En relación con este colectivo, cabe salientar a aprobación dun sistema transitorio de carreira horizontal, cuxa primeira convocatoria se desenvolveu nos meses de marzo e abril, a resolución da segunda convocatoria de teletraballo que se abriu por primeira vez ao persoal investigador e de apoio á investigación e a convocatoria de 28 procesos selectivos de persoal fixo para cubrir 167 prazas. O colectivo de persoal contratado para actividades de investigación contaba a comezos de xullo con 1.257 persoas, a metade mulleres. Merece ser destacada a convocatoria realizada para a estabilización extraordinaria de 113 postos de persoal investigador. É obrigada tamén unha referencia á integración da xestión da formación de todos os colectivos nun único centro de formación de persoal. Entre as actividades desenvolvidas no pasado curso, salientan a elaboración da estratexia de formación 2023-2026 e a organización do primeiro curso sobre a función directiva na USC. Antes de poñer fin a esta memoria, e de justiza lembrar as persoas da comunidade universitaria que faleceron o pasado curso estando en activo. Ana Goidiz, Javier José López Rodríguez e Ricardo Antonio Vázquez López. O noso sentido recordo para todas elas. Quero rematar agradecendo á comunidade universitaria a implicación mostrada unha vez máis a hora de asumir as medidas restrictivas adoptadas. Estou convencida de que esa implicación seguirá estando presente neste curso, no que, ademais de convivir con desafíos como o relevo xeracional ou o uso da intelixencia artificial, teremos que abordar un intenso proceso de cambio normativo para adaptármonos a unha nova lei que lles deixa ás universidades unha ampla marxe para organizar. Deberíamos aproximarnos a esta tarefa con altura de miras. Como dicía Ortega y Gasset, só cabe progresar cando se pensa en grande, só é posible avanzar cando se mira lonxe. Moitas grazas. Moitas grazas. Secretaria Xeral. Ten agora a palabra Emilio Vázquez Laje, presidente do Consello do Estudantado e que vai poñer a voz do estudantado neste acto de inauguración do curso. Señor Reitor Magnífico, señores e señoras vicerreitoras, eh, señor xerente, autoridades, estimados membros do personal de administración e servizos, do personal investigador e do claustro de profesorado da universidade, compañeres, estimada comunidade. Sinto hoxe unha inmensa honra por ter a oportunidade de dirixirme como estudante a todos vostedes despois que fose Francisco Fernández del Riego que unho fixera en, tan, en tal calidade por última vez O 1 de outubro de 1933 no paraninfo da Universidade. Esta honra encheme de gratitude, caro señor reitor, que me convidou a pronunciar estas palabras, e cara a todos os colegas de carreira, vida e militancia que me acompañaron e acompañan nesta viaxe que estou a piques de rematar. E tamén de gratitude, moi especialmente, cara a todas aquelas persoas que deben ficar na nosa memoria colectiva. Entre elas, o propio Paco del Riego, persoas que ao longo destes 90 anos, en condicións as máis das veces adversas e deixando mesmo a vida no empeño, loitaron para que hoxe poidamos falar no noso idioma nun acto solemne dunha universidade pública galega. Escuso decir que nos últimos 90 anos a sociedade galega, e con ela a nosa universidade, atravesou múltiplas mudanzas, e máis ainda, escuso falar especificamente de cada unha delas neste intre. A de lembrar, porén, se algo é digno sempre de lembrar, A defensa dos delitos humanos que, onte e ainda hoxe, moitas persoas ven diariamente vulnerados. Non só longe, senón tamén moi perto. Ven como que cada dereito conquerido é unha flor da loita a que dedicar atención e cuidado para manter viva. Ollar cara atrás impídenos, por veces, ignorar determinadas semellanzas entre algún punto do pasado e o momento presente. Acontece, por exemplo, coas circunstancias epidemiolóxicas, como a pandemia de gripe do ano 1918 e seguintes, contemporáneas á infancia de Paco del Río, e a pandemia de COVID, que nos asolagou un século despois e aínda se resiste a abandonarnos. Tamén das pandemias que nos asexan hoxe de maneira cada vez menos silenciosa e que pola miña formación non me resisto a mencionar, a resistencia aos antibióticos e o deterioro da de nosa saúde mental. Esta última cuestión ven recibindo moita atención nestes anos, comenzando moi tímidamente a saldar unha débeda histórica de cuidados mutuos e atención sanitaria, que ainda ten moito camiño por percorrer. Mais o confinamento e outras medidas tomadas por mor da COVID levaronos a reparar inevitablemente en que o benestar personal e, portanto, o da comunidade universitaria e do estudantado como parte maioritaria dela, pasa por unhas boas condicións materiais de vida, isto é, por un adecuado acceso aos recursos que satisfacen as nosas necesidades básicas, acompañado dun ambiente social de respeito, libre de medo e violencia, entre outras cuestións. Nuna no perspectiva cuantitativa, alarman os resultados de inquéritos como da Alianza Europea e Uniwell, da que a Universidade de Santiago fai parte, ou o estudo La Salud Mental en el Estudiantado de las Universidades Españolas do Ministerio de Universidades, que mostra que no segundo semestre do pasado curso, 22-23, máis do 50% do estudantado perci... percibiu precisar axuda por problemas recentes de saúde mental e que a prevalencia de ansiedade moderada e grave é de un de cada dous estudantes. Asumirmos no individual e no colectivo a importancia e extensión destas situacións levarános non só cara unha universidade que cumpra máis e mellor o seu deber co benestar de quen a forma, senón tamén é posible que axude a entender o estudantado non só como os alumnos, en tanto que elementos sen maior axencia alendo as súbricas académicas, sino como as persoas multidimensionais, diversas en ideas, pensamento e circunstancia que realmente somos. Se cadra, a través deste exercicio de recoñecemento mútuo e de empatía, superemos a obsoleta e, se me permiten, problemática clasificación do estudantado entre vos e malos estudantes. Mas tamén o estudantado mudou dende aquel discurso do compañero del riego no ano 33, As políticas de acceso á universidade e o desenvolvemento da internacionalización e con ela o perfil de estudante promedio en termos de orixe social, poder adquisitivo e trasfondo cultural foi variando ao longo das décadas. A progresiva democratización do acceso ao ensino superior co avanzo do século XX aumentou a demanda de matrícula en titulacións universitarias. Porén, como comentaba antes, cada millora debe ser cuidada e mantida, e a flor do acceso á universidade para o estudantado de toda a orixe socioeconómica leva anos murchando. Exemplos disto poderían ser a caída na matriculación dende comezos do século XXI nas universidades galegas ata hai seis anos, ou algúnas mudanzas que trouxe o Plan Bolonia que neste foro non preciso explicar con detalle. Mencionarei, no entanto, obrigatoriamente, a falta de dotación orzamentaria necesaria para implementar o que prometía ser unha mudanza de paradigma no ensino superior, e que obrigou a unha reestructuración que acabou por dar de sí un impulso cara a unha reelitización da universidade. Comentaba o señor Reitor, hai un ano na apertura do curso anterior, a importancia da universidade como ascensor social, máis infelizmente para moitas persoas segue habendo súa escaleiras. Por unha banda, a perda xeralizada de poder adquisitivo nestas últimas dúas décadas fixo que o número de persoas que poden acceder e unha vez accedido pagar as tasas de matrícula e a vida noutra cidade é ben menor. Por outra banda, o recente informe do Observatorio de Emancipación do Consejo de la Juventud de España sobre o primeiro trimestre do ano 2022 achega uns datos que confirman a verdadeira natureza deste cambio de paradigma. Unha de cada tres persoas entre 18 e 26 anos, faixa etaria que aglutina a maioría do estudantado universitario, traballa e estuda ao mesmo tempo. Este dato, no medio de moitos outros, convida-nos a por en cuestión o compromiso das administracións competentes co carácter público da universidade, máis ainda tendo en consideración o exiguo financiamento que lles dedica. Neste contexto, o estudantado levase organizando décadas para facermos valer os nosos dereitos e loitar por unha universidade pública de calidade, máis democrática, máis transparente e máis consciente da nosa realidade. O traballo destas organizacións, dende comezos do século pasado ata o día de hoxe, foi chave para mellorar as condicións na que milleiros de persoas estudan na universidade, dende as cuestións máis básicas de convivencia, igualdade e servizos, ata as protestas e negociacións de regulamentos e normativas que afectan todo o estudantado. Hai hoxe pouco máis dun ano, tivo o seu primeiro pleno o Consello do Estudantado, un órgano de representación recollido no Estatuto do Estudantado da Universidade e agora tamén na nova lei orgánica do sistema universitario. Ao meu entender, o Consello de Estudantado está chamado a ser unha ferramenta de interlocución e posta en común da realidade do estudantado da universidade, exercendo un rol de apoio ao estudantado, complementar e auxiliar ao traballo do tecido asociativo universitario. É precisamente tamén o noso labor dar pulo ao asociacionismo, que é parte fundamental non só da historia da nosa universidade, sino da vida fora das aulas, sendo tamén onde cristaliza a autoorganización do estudantado, que segue a ser posiblemente unha das formas máis puras de expresión da vontade e de acción colectiva. No que na miña man está, fixen neste tempo, e farei nos poucos meses que me restan, todo o que poida dentro da miña circunstancia para facermos servizo ao resto de compañeires, facer valer os nosos dereitos e contribuir a termos, hoxe e para o futuro, unha universidade pública e de calidade, cada vez máis xusta, máis accesible, e o servizo da cidadanía galega. Vou rematar estas palabras, se me permiten, citando a Begoña Caamaño, que en quero hoxe lembrar cunha frase da súa novela Morgan en Esmelle, na que nos convida a loitar dende o optimismo nas súas palabras. É o tempo do feminismo, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade, e, por que non, da felicidade. Obrigado. moitas grazas, Emilio, e parabéns. Seguramente nos temos perdido moito por non escoitar durante 90 anos o noso estudantado. Grazas. Imos escoitar agora unha peza que nos vai interpretar o coro. palabra a profesora Milagro Fernández Pérez, catedrática de Lingüística Xeral, que disertará nesta lección magistral sobre Lingüística Xeral Proxectada. magnífico rector, vicerreitoras, vicerreitores, autoridades, autoridades académicas, autoridades civis, colegas, compañeros e compañeiras, eh, prezados estudantes eh, que son realmente os protagonistas desta casa, esta casa dedicada á educación superior. Eh, teño que manifestar, en primeiro lugar, que me sinto moi honrada por eh, representar a Facultade de Filoloxía nesta lección de inicio de curso do, do 23-24. E teño que manifestar tamén a miña satisfacción persoal como eh, profesora da área de Lingüística Xeral que teñamos como inicio de curso unha lección de Lingüística Xeral. Eh, moitas grazas por permitirme traer a o comezo do curso eh ensino, aprendizaxe en lingüística xeral. Vou facer unha presentación oral do que é o texto, do que é o texto escrito. Mm, a presentación oral mm, cadra co, co texto escrito, pero ten tintes eh un pouco diferentes para facilitar eh, tanto o non excederme no tempo como manter a atención. Eh, vou a, facer esta presentación apoyada en imaxe eh, servíndome pois de catro que podríamos decir que son alustros, catro alustros catro lóstregos que permitan iluminar que permitan dar a eh, facer corusca de, de certos temas en lingüística xeral que resultan eu creo que fundamentales Eh, tanto para aprender na universidade como tamén na vida. Teño que decir que a imaxe que se vai repetir en cada un dos lóstregos eh, ten unha deuda contraída, corresponde a ese grupo de ceos galegos que combina a astronomía, as que temos tendencia a disfrutar de mirar o ceo, combina a astronomía con fotografía e fai unhos calendarios extraordinarios todos os anos. Entón, bueno, pois pues, os créditos corresponden a ceos galegos. E... Os catro lóstregos, os catro relampos que imos ver, están, están contidos no, no que é o texto escrito. Eh, algún dos lóstregos vai ter un pouco máis de iluminación, pero non porque teña maior importancia, sino porque mm, permite máis xogo para o gran público eh, un pouquinho máis de entrada nesta en versión oral. Mm, eh, titúlase a ponencia, a lección, titúlase Lingüística Xeral eh, Proxectada eh, porque... Eh, o verbo proxectar etimológicamente eh, significa tirar con forza, eh, empuxar con certa enerxía. Yo o que eu pretendo facer hoxe, e pretendo facer tamén como docente que son universitaria, busco vou recurrir de novo a unha metáfora, busco, como cando éramos nenos, Ah, que xogábamos cos cantos eh, de pedernal para botar no río, eh, tiñas que ter moito tino e certo xeito para que o canto rodara tres ou catro veces e que permitira facer os círculos, a xente de física saben que consiste isto, os círculos cada vez máis pequenos pero, bueno, alonxados e isto é o que vou eu tratar de facer a ca proxección manter esa enerxía e tratar de ir contínuo buscar o tino para que queden o que ten interés do que vou contar hoxe é que quede na memoria, que quede en depósito, en lembranza da lección inaugural do curso 2023-2024. Bueno, o verbo proxectar, se vamos ao dicionario, fun o dicionario da Real Académica Española, porque o dicionario da Real Academia, da Real Academia Galega Tiña unhas acepcións do verbo proxectar que non non me resultaban tan acomodadas para o que eu pretendo facer hoxe. Bueno, o verbo proxectar na na no dicionario da Real Academia Española ten como figura aí ten seis acepcións. Eh agotan ser seis acepcións no no texto escrito. Agora na parte oral voume quedar, voume quedar con eh, tres acepcións. Vai ser a acepción, tal e como estamos vendo, de proxectar nunha pantalla, né? vou facer unha proxección do que digo na pantalla, hai unha segunda acepción eh, que é a de eh, traer eh, coñecementos de lingüística xeral ao mundo real, que seria pois, a acepción dúas, non? Por, por un plan e medios para executar algo, bueno, non, a, a, a excepción 4, facer visible sobre un corpo unha superficie a figura ou a sombra doutro. Do Vou facer visible a lingüística xeral nun mundo real ou, na, ou no cine. E... E a sección dúas, que é a sección que corresponde a idear ou propor un plan para eh, executar algo é que certamente encaixa co feito de que eu como experta en lingüística xeral como profesora en lingüística xeral vou facer unha selección de coñecementos que é propia miña eu reflexome, reflexome na proxección reflexome como bueno, tamén como Milagro Fernández Pérez pero como, sobre todo como profesora de lingüística xeral reflexome na presentación que imos ver hoxe Entón, o primeiro o primeiro alustro que quero eu, no que quero eu insistir, é nesta marca humana que, por o feito de pertenecer á especie, temos todos. Nós somos humanos e, como humanos, temos sentidiño somos conscientes. Este é unha marca, este é unha marca, este é unha marca que realmente nos corresponde exclusivamente a nós. Eh, eh, moitas veces decimos somos humanos porque falamos si, sí, falamos pero falamos sempre con unha, con unha toma de decisión previa de que, si queremos falar ou non con quen imos falar que imos decir o sentidiño, o sentidiño está previo a todo o que o, o, todo o que facemos eh desde logo con respecto ao sentidiño o o o que imos a dicir cando manexamos a lingua. Eh hai hai uh, un director de cine, o cine eh para min eh non solamente un lugar no que disfrutar eh como fonte de cultura, senón, sobre todo, unha fonte de aprendizaxe. Eu creo que o cine é pedagóxicamente un recurso inagotable para poder extraer aprendizaxes nas, nas, nos filmes. E hai un director, un director que é Paul Schroeder, é un director que que traballou moito con Scorsese, eh fixo moitos guións das películas de Scorsese, é que no seu nestes últimos anos nestes últimos anos dedicasela a facer películas, é un ame xa de idade, eh, un home maior. Fai unhas películas, unhas películas realmente interesantes porque mostra nas súas películas perfis de personaxes que tuveron unha vida complicada e que de repente fixeron autorreflexión, empezaron a automirarse, a autoverse e empezaron a trazar un camiño de emerxer o sentidiño, emerxer a consciencia, e, bueno, consiguen salir de uh, lugares nos que realmente non, non eran lugares apropiados, lugares, por exemplo, o, o, a película do mestre Xardiñeiro que temos aí, pois era un, un, unha persona que eh, estaba nun grupo nun grupo de nazis, non? un grupo de personas violentas, e que paulatinamente foi salindo dese de grupo. Eh, bueno, unha, unha maneira que ten o protagonista, a figura, a personaxe do mestre xardiñeiro, unha maneira que ten de manter vivo o sentidiño e non borrar non borrar da súa pele as tatuaxes. É unha forma de que as tatuaxes estén continuamente recordando de que debe ser consciente, de que debe ter cuidado. Non? Bueno, O, o, o cine de, de Paul Rader que nos axuda a comprobar como efectivamente eh, o ser autoconscientes o, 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 o desenvolver capacidade de decisión ben reflexionada é unha característica propia dos humanos. Eh, Bueno, eh, se si levamos todo isto ao linguaxe, tal e como avanzaba hai un momento, eh nós estamos capacitados para decidir se si falamos né, ou se si deixamos de falar. Moitas veces os silencios dicen máis que as propias palabras. Temos esa capa esa capacidade de decisión e logo temos xeitos, xeitos de falar cada un de nós. Eh aí estamos construindo unha identidade, unha identidade persoal dependendo da autoconsciencia de por donde facemos discurrir sobre esa reflexión que nos, que nos conduce e que nos permite executar de alguna maneira, por donde ímos facer discurrir o que queremos decir. A miña nai, a miña nai é unha muller, unha muller moi galega, unha muller forte, inda hoxe, poderosa, inda hoxe. E como galega non usa nunca un imperativo nunca. A miña nai non manda. A miña nai describe, constata. ¿Mm? Creo que non chega o pan. Dá má impresión de que o viño vai ser pouco. Escoitas isto, a miña nai está describindo. O que está dicindo a miña nai con esa descripción? Que vayas buscar pan ou que vayas á bodega e que completes o viño que ela cree que non vai chegar. A miña nai como, bueno, creo que todas as nais e tamén os pais, é unha muller avaliativa respecto das fillas. Entón, avalía, pero non avalía facendo unha estimación directa, avalía mediante preguntas. Cando a miña nai che dice que enche cortou o pelo, <laughs> millor que vayas ao espello e comprobes que é o que pasa, porque o pelo non debe estar como é debido. Bueno, un xeito de falar, un xeito de falar que define a identidade da miña nai, pero define a identidade nosa tamén, eh? a identidade galega. Nos volverei sobre este asunto dentro dun rato, nós tampouco falamos directamente, andamos con indirectas, facemos fórmulas de rodeos e eh? buscamos, bueno, buscamos non ser invasivos, eu penso que somos prudentes, ainda que nos teñan metido na cabeza outras cousas, non? de que somos indecisos, de que non sabemos moi ben, de que non somos claros, eu creo, creo que somos prudentes. Bueno, o exemplo da miña nai, né? aí temos a miña nai que a, ten un xeito de falar, consciente, ela é consciente de que fala así para conseguir o que busca sin necesidade de ser invasiva. Nos anos 90, o físico Alan Socal, un físico moi a, reconhecido a, americano, escribe un artigo un artigo que presentou no seu momento a unha revista tratando de eh, ver, tratando de comprobar se si a revista funcionaba nos no que eran os comités, os comités da avaliación da revista. O artigo, o artigo estaba moi ben elaborado, elaborado desde o punto de vista formal, cunha sintaxe impecable. O léxico técnico era o léxico preciso, apropiado, pero non tiña sentido, o artigo non tiña sentido. Aquelo estaba vacío. E, sin embargo, o artigo, O artigo foi aceptado. El demostrou o que certamente iba buscando demostrar, que non funcionaban os comités de avaliación de certas revistas. El usou conscientemente a drede, a lingua para facer unha representación que fora eh, unha representación impostora de un traballo científico que buscaba con esa eh, situación impostora de mentira, eh? buscaba demostrar que non funcionaban os comités de avaliación. Bueno, consciente, uso consciente, consciente reflexivo. A reflexividade está en, en todas partes. Vamos a ver agora eh, como, por exemplo, na, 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 no que é unha zona, digamos, de novas tecnologías, unha zona técnica, eh, como é a diadema de é motivo de unha a, a, muller a, destacadísima, tanto por a historia personal como por o que ten feito eh, como enxeñeira, unha, unha muller que procede do Vietnam, estuvo moitos anos en Australia, formouse en Australia, pero ahora está en Estados Unidos, está en San Francisco, ela diseña unha diadema, unha diadema que, bueno, o que fai é recoller as ondas cerebrais e sobre o que se recolle do funcionamento, digamos, a través de magnetoscopio de ondas cerebrais, pois eh, eh, hai unha máquina con unha interfaz que desenvolve unha acción. Non necesitas máus, eh? todo fai a, a diadema. Entón, o que pide esa diadema é que a persona que ponga a diadema para que funcione ten que estar concentrada, ten que facer unha reflexión, ten que pensar é conceptualizar a acción que quere que desenvolva a diadema. Entón, bueno, vamos, imos ver un vídeo cortiño, eu sigo falando, funciona a diadema relativamente rápida, ¿no? cando se trata de mover hacia acá, de acercar o objeto, e tarda un pouquinho máis cando se trata de facer desaparecer o objeto, porque xa estamos nun mundo un pouco máis abstracto de conceptos que non se corresponden con o mundo físico, senón con un mundo máis de idea, de concepto. Bueno, pois eh, tamén aquí, neste caso, temos unha, a, unha situación de, de a, auto... auto concentración, de autorreflexión, de autoverse, para que, en este caso, funcione a diadema. Como comentaba, a propiedade da reflexividade, isto que podemos pues eso, chamar sentidiño, está presente, presente en, en todas as, digamos, as actividades nosas. Desde logo, está presente no uso da lingua é unha actividade esta que está recoñecida no mundo da lingüística como a propiedade que define como un rasgo de diseño propio da linguaxe, así o chamaba rasgo de diseño Hockett, un lingüista que vamos a ver en fotografía dentro dun momento. Hockett falaba de, do rasgo da reflexividade, E ese mismo rasgo con outro nome o propuxo o lingüista eh, eh, ruso Jacobson, Roman Jacobson, un pouco antes que Hockett, o que pasa que os traballos de Jacobson chegaron un pouquinho máis tarde a nos, el eh, eh, falaba do rasgo metalingüístico, é dicir, a linguaxe está preparada para poder falar acerca da linguaxe. Claro, é un rasgo que se atribúe, un rasgo que se atribúe a linguaxe, pero que certamente, certamente non é só un rasgo da linguaxe. Todo o atribuímos a linguaxe porque os lingüistas temos estado ocupándonos de estudiar a linguaxe como, como separada dos falantes. No? A linguaxe como sistema autónomo é que non ten nada que ver con os falantes. Entón, todo, todos os estudios, a non ser nestes últimos anos, que nesta, nesta lección isto tratarei de defendelo, ou de alguna maneira vais a notar, a non ser en estes últimos anos todo o que se fai en lingüística o que se ensina na universidade en lingüística é referido ao sistema o que sería un modelo non? E, entón un rasgo como a reflexividade bueno, podes decir si sí, a linguaxe a linguaxe como sistema permite falar da linguaxe pero pero certamente quen usa a linguaxe e quen é, é reflexiva e consciente decide, e decide como usar a linguaxe, é o propio usuario, o falante. E de feito, de feito, bueno, hai sempre pepitos grilos, non? En todas as áreas. Hai pepitos grilos en lingüística que nestes últimos anos, non vou atraelos aquí, nestes últimos anos teñen feito unha lectura revisitada tanto de Hockett como de Jacobson. Neste sentido que eu estou comentando, de que a reflexividade non é solo un rasgo do sistema, sino que é un rasgo que corresponde aos usuarios da lingua, que temos capacidade de decisión, que somos eh, humanos conscientes e que tomamos eh, pois, a decisión de se si falar ou non falar, decidimos executar ou non executar, etc. Entón, tanto, tanta importancia ten o rasgo da reflexividade, agora xa pensando no usuario, pensando no falante, pensando na, no ser humano, que um, hai un, un uh, experto, un gran especialista con, con un eco internacional que se chama Emiliano Brunner, que traballa no centro de Atapuerca, bueno, no centro de Burgos eh, ligado a Atapuerca, ¿no? el fai paleoneuroloxía. Está traballando últimamente eh, en nas diferencias entre, entre o, o sapiens e o neandertal. ¿no? Eh, claro, os sapiens que somos, é eh, de onde procedemos nós, Podemos falar, plantexase o dilema este, o tema este de por que desapareceu a rama neandertal, qual é o motivo, hai como tendencias que afirman, o mesmo Emiliano Brunner afirma que o neandertal falaba, eh? tiña, tiña o aparato bucofonador, tiña farinxe, podía falar. Eh? Qual, é a, qual é a diferencia? Por donde pasa a diferencia? Bueno, pois pues Emiliano Brunner, que se dedica, como digo, a paleoneurología, E, e, mostra que hai unha zona que se chama a zona do precúnio, no que é a, a, a masa cerebral, o cráneo, e, a zona do precúnio é moito, xeométricamente, moito máis estreita, moito máis pequena nos neandertales, casi non está desenvolta nos neandertales, frente aos homo sapiens. E nesa zona, nesa zona do precúnio, é en donde está eh, depositada, en donde parece que se aloxa, ou por o menos ten importancia, a a consciencia, o sentidinho. Entón, bueno, pois podemos decir, seguindo a Emiliano Brunner, que efectivamente hai un, un salto ou hai a, unha razón que pode explicar por que eh, os neandertales non seguiron e eh, si que tuvo eh, continuidade a, a rama do homo sapiens. Entón, eh, reconhecendo isto eh, que dice Brunner, pois isto colgou, si, sí. Eh, habría que matizar. Habría que matizar a eso que se afirma moitas veces de que os seres humanos eh, somos humanos porque estamos preparados para falar, non? porque vimos que a capacidade da fala, Chomsky repite isto por activa e por pasiva non? o que nos caracteriza é que temos capacidade para falar habría que establecer un, un matiz un matiz importante non? non é, solo, non é solo que estemos capacitados para falar, que traigamos a fala, sino que temos capacidade consciente para decidir falar e para decidir como facelo e con quen facelo. Habría que introducir ese matiz o da consciencia. Bueno, hai un libriño para enlazar con isto que comentaba antes dos lingüistas Pepitos Grilo, ¿no? de que facían unha relectura tanto de Jacobson como de, como de Hockett para non atribuir exclusivamente o rasgo da reflexividade ao sistema, sino leválo ao usuario. Pois hai un libriño de Jacobson dos anos 80, un libriño que xa el, estando en Estados Unidos, traduciu todos os traballos ao inglés. En ese libro Jacobson dice abertamente que a reflexividade corresponde o individuo, o usuario. E defende en, en algúns dos capítulos deste libro defende que a capacidade de ser de ser conscientes está xa nos primeiros anos, Se si un atende o desenvolvemento de nenos, comproba como efectivamente esa capacidade está nos primeiros anos e faise visible no uso da lingua. Vou traer a colación, porque o teño aquí, un uso da miña filla Sofía. Estaban facendo unha grabación e chamabas para que mirara a cámara. eh, eh, nena, mira a cámara. eh, eh, nena, mira a cámara. E ela contestaba, non son é, eh. non son é. Eh. Chámome Sofía. Bueno, o Pía, decía, chámome o Pía. ¿Mm? Non son é. Eh. Un uso realmente consciente é eh, moi chamativo, porque a nena, a nena non, non tiña os tres anos. E, sin embargo, era capaz de facer esta distinción. Bueno, propiedade, propiedade humana indiscutible, o sentidiño, é eh, que ten unha importancia crucial, unha importancia capital no manexo da lingua, tanto que se eh, si somos falantes somos porque temos consciencia para poder manexar a lingua hm? Eh, con obxectivos variados ou non, non manexala. Bueno, unha segunda, unha segunda un segundo lóstrego, un, un segundo relampo, eh, que podríamos titular, así como dice a diapositiva, falamos como somos. Cuando falamos, facemos un retrato moi claro de quen somos, é eh, eh, como vemos o mundo, é eh, como interpretamos. Eh, aí nestes últimos anos en lingüística unha, unha tendencia, unha línea moi productiva eh, dedicada a este tema, comprobar nos, nos, nos enfoques discursivos, comprobar rasgos mentais, né? Eh, comprobar mm, pois, prismas que están eh, de alguna forma nesgando os discursos que cada quen vai construindo. Hai, sin dúbida, hai prismas mentais nos discursos que cada un de nós facemos. E traigo para ilustrar isto, traigo a colación, en primeiro lugar, as máquinas chamadas sociais, unhas máquinas diseñadas, en realidade, son grandes aplicacións eh, potentes, programas eh, con ordenadores enormes. Deb Roy, no, no MIT, un laboratorio no que antes estaba Chomsky, agora está este enxeñeiro eh, de procedencia, procedencia canadense, bueno, debe ser, debe ser inuit, porque ten unha pel bastante oscura. Eh? E Deb Roy dedícase a facer ese diseño de aplicacións e de programas que mm, fan rastrexos por as redes sociais para comprobar mm, que, a, a, como, como é, é, que, que avalían os usuarios das redes sociais. Eh, nesa, nesa, nese rastrexo de avaliacións nas redes sociais eh, pódense encontrar pois, estimacións positivas e estimacións negativas. E, de feito, de feito, o que ele chama o espello social sirviulle a Deb Roy cando foi que gañou as eleccións americanas eh, e eh, Trump, E serviu a Deb Roy para avanzar os resultados electorais. Bueno, como estou comentando, posicións mentais que están, ainda sin querelo, traslucidas na maneira que temos de construir o discurso e de manexar o discurso. E todos nós, bueno, podemos encontrarnos co que diría co que diría a miña tía Elisa, que era unha gran observadora, unha gran observadora do manexo do discurso da xente, elevaba-o a facer catalogacións. Ela tiña, tiña xente que sabía que tiña un espírito de contradición, eran discursos sempre en plan de confrontar. Tiña tamén xente que era fada negra, non? xente fada negra viña con discursos sempre negativos. Estas personas non, que non ven o vaso medio cheo, senón medio vacío. Bueno, pois eh cando se fan análisis de, de discursos do que é o xeito de falar eh, un pode encontrarse con discursos eh que son construtivos, discursos proactivos, discursos moi negativos, discursos de odio, todo iso está traslucindo que é a posición, a posición mental, a posición cognitiva que ten o falante ante o mundo é que eh, o está dando a coñecer sin moitas veces percatarse de que é así a través do manexo da, da lingua. Mm. Bueno, eh, así como antes ilustraba mm, eh, ca cocine de, de Roder eh, para mm, eh, nesas películas encontrar o sentidiño, ahora traigo traigo a uh, un cine dun director dun director austríaco Ulrich Seild e ademais nunha zona mm, nunha zona, sobre todo a película de Esparta, mm, nunha zona que non é especialmente fácil de tratar ou de achegarse a ela, que é a zona da compaixón. Non? Uh, cando un é, é compasivo, que mm, agora non está moi de moda ser compasivo, pero bueno, ben, cando un é compasivo moitas veces é para facer calar a propia conciencia ou para ou para decir, eu encontrome forte, pobriña persona que está débil, non? Construir discursos da compaixón buscando desequilibrios ou baseados nos desequilibrios. E sin embargo, o cinema de de Sey é un cine é un cine con unha narrativa eh, objetiva, unha narrativa descriptiva que non estima, non valora, non está facendo avaliacións. Entón, por exemplo, na película Safari, que é unha película bueno, sobre xente que vai a facer batida de, de caza en África, Eh, conta, describe eh, o espectador por falla o seu propio xuizo. Né? No caso de Esparta, conta o caso de unha, de unha persona que ten unha, unha filia, né? e, bueno, a describe, pedofilia, non? e describe, describe, non vai máis alá, fai unha descripción, non fai unha estimación. Creo que isto creo que nun campo, nunha esfera como é a da compaixón é interesante, porque non é fácil encontrar a compaixón no sentido de comprensión natural, sino que o ser compasivo a maioría das veces vai da man pois eso de, ou ben, ter unha eh, que hai que calar, porque tes creencias religiosas, ou mm, mostrar que tú estás nunha posición eh, de fortaleza e eh, tes que axudar a esa persona aumentando máis ou ainda máis a súa debilidade. Bueno, maneiras, maneiras de construir discurso cando se manexa a fala e maneiras de construir discurso cando se fai unha película, neste caso o cine de Sey, que creo que pode ser ilustrativo desto que estamos comentando. Bueno, isto que digo eu de que os xeitos de, de falar a, a maneira, cando temos a consciencia o sentidiño de desperto de lexir como decirlo todo isto vai creando identidade, pero non solamente identidade, identidade eh individual, personal. Eh hai identidade despois levada máis alá a grupos humanos. E, eh, bueno, hai selos, hay selos mentais, isto que en lingüística se chama visión de mundo, hai selos mentais que se poden encontrar traslucidos entre distintas lenguas do mundo. Uh, hai unha, unha lingüista unha lingüista extraordinaria vai a pasar a historia da lingüística como unha das figuras grandes da lingüística do XX e de parte do XXI que é uh, Ana Bierbizca. Ana Bierbizca fai lingüística xeral no sentido estrito, no sentido forte porque ela compara linguas dedícase a pasar tempo en distintas universidades en donde hai neses países linguas variadas e vai tomando datos documentales para facer unha comparativa. Bueno, pois ten un libro, ese libro que está aí mencionado, sobre pragmática, sobre maneira de, de usar a lingua en diferentes a, formas en, en distintas partes do mundo e nese en libro, en libro enlazando co que comentaba antes de que, bueno, poden nos decir de maneira prexuiciosa que somos indecisos, que non sabemos se si subimos ou baixamos. Eh, bueno, neste libro, neste libro a Ana Bierbizca eh, pon a lingua xabanesa unha lingua que está no Pacífico, verdad? Eh, contesta como contestamos nós, No? Cando che fan unha pregunta, contestas con outra pregunta, ou dices pode ser, ou, ou dices por qué, ou dices é logo. Pois o mesmo pasa na lingua xabanesa, tamén se contesta con arrodeos. Eh? cando se fan preguntas indiscretas ou preguntas que non son propias ou que non tens ganas de contestar ou que non cadran ben. Eh? Entón, bueno, hai que ver que os xeitos de a, ver o mundo eh, que levan enfoques discursivos que definen a identidade que corresponde a pueblos, a grupos humanos que manexan linguas, Isto a encontrar si comparamos, si comparamos xeitos de falar entre linguas ao longo e ancho do globo terráqueo. E, vamos a seguir con un alustro máis. É un alustro que... Uh, bueno, os seres humanos somos conscientes, sentido, <sliposi> bueno, ó, humanos somos conscientes temos sentidiño os seres humanos por ese sentidinho que temos temos libertade para poder falar ou non nesa libertade os seres humanos vamos definindo xeitos de falar que nos dan identidade e iso está significando isto está mostrando que non paramos bueno todo o que nos rodea está en continuo cambio e o ser humano está en continuo cambio. E se o levamos, se o levamos ao plano lingüístico, hai que decir que a cabeza non para. Non? Estamos continuamente continuamente o noso cerebro como órgano funcional está cambiando continuamente, a cabeza non para. Bueno, vou, vou a traballar con algún exemplo para poñer de manifesto que a mín preocupame como profesora universitaria o feito de que transmitemos coñecemento como se o coñecemento fora estático, xa sei que facemos historia, xa sei que facemos vínculos, entre conceptualizacións dunha época ou doutra, pero o coñecemento final é categórico é a base de conceptos que parece que son estáticos. E nunca ponemos, nunca poñemos en dinamismo de por qué eso ocurre e por qué ocurre, como ocurre e por qué ocurre. Entón, eu creo que é importante, sobretudo para a lingüística, dar un cambio e facer unha lingüística dinámica que lle dé a entrada ao usuario os, os usuarios que manexan as linguas, é que están, esa palabra que tanto manexamos agora, non? que están procesando continuamente. Hai que, de alguna maneira, darlle cabido ao procesamento. Bueno, vou non, dar, vou vou tratar de ilustrar con, con dous ou tres exemplos. Hai un, un, un señor un, no meu pueblo, na miña parroquia, en Alvarellos, Gregorio Marquina, que marchou, bueno, como é habitual, como é propio, marchou aos 17 anos, emigrou Marchou orde aos sete anos, o pobre primeiro estuvo unhos meses en París, falaba só o galego, eh? só falaba galego. Estuvo unhos anos en París e despois, finalmente, eh, asentouse en Nova Zelanda. Eh? Nova Zelanda fixou a súa vida con negocios interesantes, eh? fundou unha familia e, eh? co tempo, como nos pasa, ou pasa a maioría dos que emigran, volveu volveu outra vez á casa, volveu á parroquia, volveu a alvarellos. Pobre, pobre. Ten dificultades para manexar con soltura o galego. ¿Eh? Hai unha dúas familias de ingleses que están afincadas ali, eh? vai máis cos ingleses. Ten como máis automatizado o inglés. Eh? Automatizou o inglés e quedou aí como nunha especie de trastenda o galego. Bueno, o mesmo caso, pero noutro sentido. Tenho unha estudiante, unha estudiante de máster, Clara, Clara Ponce, que o seu pai, súpeno o longo dos meses, o seu pai é peruano. Eu vía que tiña rasgos andinos, Eh, bueno, un día dixo Mela que o pai era peruano e que viñeran, porque están, a nai procede do Porto do Son e eh, están asentados no Porto do Son. E, eh, a nai e o pai coñeceronse en Argentina e bastantes anos en Argentina. De feito, penso que, que Clara naceu en Argentina. Entón, hai como cousa de seis meses ou sete, veu un irmado pai ao Porto do Son. E eh, Clara díceme, o meu pai puxos a falar quechua. De repente, de repente, ouvir a irmá, soltouse co quechua, estaba o quechua na trastenda e recuperou no. Bueno, exemplos, exemplos de que hai que ter esa visión que digo relativa e dinámica do que é o manexo das linguas, nos repertorios que temos a nosa disposición os falantes, hai que empezar a remover os conceptos de bilingüismo e plurilingüismo como conceptos uh, correspondentes a esas competencias que temos como falantes. Hai un lingüista, hai un lingüista que pon pon o dedo na chaga, el eh, eh, creou unha escola de bilingüismo e plurilingüismo no Canadá, que é Michel Paradis é que, bueno, todo o que estou contando procede, procede de Michel Paradis o concepto de bilingüismo e de plurilingüismo hai que a, non, non presentálos como algo absoluto como algo categórico esta persona é bilingüe, esta persona é plurilingüe eh, teñen, teñen que ser conceptos que hai que definir en función das circunstancias vitais de cada quen O desafío disto é buscando esa saída que eu querería encontrar para darlle o seu curso a unha lingüística dinámica, a unha presenza dos usuarios eh, falando e comprendendo ao manexar a lingua. Eh, hai, un, hai un experto que é un psiquiatra, a profesor de psiquiatría e de filosofía da psiquiatría na Universidade de Heidelberg, que estuvo connosco no Congreso de Lingüística Clínica que organizamos aquí, que é Thomas Fuchs, que fala, fala dunha bioloxía biográfica. Bueno, pois, creo que a bioloxía biográfica hai que tela sempre presente, porque a que, de alguna maneira, plasma, pon diante dos ollos a vida, a vida que cada quen vai construindo a que vai sentindo. E Eh, ao fío desto, pois hai unha película que temos aí eh, que pasaron, en realidade é un documental, é unha película documental que pasaron no Amal, no Festival de Cine Árabe, en donde a directora, que é unha muller finlandesa interesantísima, fixou grabacións de nenos, nenos fineses, nenos árabes, procedentes de diferentes lugares de países árabes e nenos franceses nun barrio que é conflictivo, nun barrio de Bruxelas que é conflictivo que é o barrio de Molenbeek. É un barrio que, ademais, está tildado como de cédula, célula pois, de, de yihadistas. Bueno, ela fixe unha, unha reportaxe aí de nenos Nenos pequenos de cinco ou seis anos, entre eles falaban árabe, francés, ensinábanse uh, uns aos outros as linguas e aprendían palabras os uns cos outros. Finés, francés, árabe, etc. Bueno, lingüística xeral que está de moda, lingüística xeral de ahora, lingüística xeral entempada, todo o que estou contando, sobre todo isto último que acabo de decir. E mm, xa estamos casi chegando ao final, porque non quero cansar, non quero abusar do tempo, eh, aínda que este lóstrego é un lóstrego que ten moito interés, pero, bueno, tamén pode servir como unha chamada para seducir e ir a lelo no texto escrito. Mm? O papel primordial que, ten que, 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 temos que empezar a darlle, que ten que corresponder ao escoitante, ao ouvinte estamos afeitos a, a que o protagonismo recaiga exclusivamente sobre o falante, sobre o emisor. Hai que, hai que romper con esa, con, con esa idea eh, que contaba aquela persona que eh, saía dunha conferencia. Oh, que ben falou, que conferencia, ua, Falou estupendo, é de que iba a conferencia, non entendín nada pois hai, hai, que romper con isto, hai que romper con isto, claro, isto o que, o que ten detrás é que se lle atribúe, atribúese, pois, eh, eh, eh recoñecemento exclusivamente ao falante, o falante ten toda, todas as de gañar, non? Eh, bueno, é necesario cambiar, cambiar, buscar ese equilibrio, buscar unha simetría, darlle relevancia a quen escoita, de maneira que o que se está contando poida acomodarse para que o que en escoita o comprenda, hai que buscar, tanto na tradición clásica como tamén nesa tradición xaponesa, que enlaza moi ben ca clásica, a, tra a tradición do aizuchi, que é a, a escoita atenta, non? pero ir máis aló non? non solamente a escoita atenta. A izuchi, ademais, en xaponés, eh, bueno, son técnicas para escoita atenta, pero eh, ten o significado, alude, denota, os ferreiros, os ferreiros que están mazando ao mesmo tempo na fraga. Né? Están os ferreiros mazando na fragua para conseguir conxuntamente un bo resultado. Bueno, pois pues eu creo que esta metáfora, bueno, o significado que ten a Izuchi no xaponés, que pode ser, pode ser unha boa imaxen, non? Unha boa imaxen. É eh, eh, imaxen que está moi ben contada, moi ben transmitida na película de, de Hamaguchi, esa película que además, ten un Óscar, a película do ano 2021, eh, Dry Macar, que conta conta como a que conduce, como a conductora que leva o, o dramaturgo, o profesor de teatro, e vai escoitando, vai escoitando, según as técnicas xaponesas, vai escoitando con paciencia, pase niño, todo o que lle vai contando o dramaturgo. E paulatinamente van entablando unha conversa en simetría en igualdade de condicións. Creo que é unha película moi moi interesante, bueno, por moitos motivos, pero para poder desenvolver ¿sí? o que é importancia, o que é relevancia dos coitantes, é unha, unha película que mm, resulta moi pedagóxica, moi pedagóxica. Bueno, estamos xa chegando ao final. Quero agradecer, antes de finalizar, a atención. ¿sí? A atención, quero agradecer de novo a invitación, E vou rematar con cuatro anécdotas que resumen, son anécdotas do mundo coloquial, eh? do mundo real, que resumen o que, o que acabo de presentar. É que, en realidad, resumen tamén o que está no texto escrito. Son as cuatro anécdotas seguintes que vamos ter aquí proxectadas. Primeira anécdota, unha conversa unha conversa entre o pai e filla. Bueno, máis ben filla e pai. Papá, as vacas pensan, algo falan, porque están moando, non? Moan. O pai contesta, ao seu xeito, seguro que sí, pero o importante é que non saben que pensan, tampouco saben que falan. Aquí clarísimamente está a consciencia, a auto-consciencia, a posibilidade de automirada que temos nós frente á ausencia desa automirada dos animales, neste caso as vacas. Bueno, teño que decir que esta é unha conversa que tiña eu con meu pai cando era nena. Menuda paciencia. Segunda, segunda, a segunda anécdota. A segunda anécdota é unha correspondencia, ilustra eu creo que moi ben o que son xeitos de falar, indirectos, que corresponden á pragmática do galego, que nos corresponden a nós, é unha correspondencia entre un emigrante e o señor cura da parroquia. Tenho que dar os créditos desta, desta correspondencia a unha especie de chiste que contaba o Catedrático de Lingüística Xeral da Universidade de León, Salvador Gutiérrez, que foi quem mo contou, eh? e traigo ahora aquí. Escríbelle, escríbelle o emigrante, un señor emigrante, escríbelle o señor cura e dícelle, señor cura, señor cura, señor cura. Isto é o que dice a carta e reciba a carta o señor cura e dice xa te entendo, xa te entendo, xa te entendo. Xeitos de falar, indirectos, pero que teñen toda, todo o contido, teñen todo o contido. Sabemos ben o que diz a carta. ¿no? Terceira anécdota, terceira anécdota que ten que ver ca, con esa necesidade de, de contemplar o dinamismo, non? iso de que a cabeza non para, de que continuamente estamos construindo, de que o ser humano, eh, pois, eh, de seguido está cambiando. ¿no? Eh, é unha conversa entre unha aboa e a súa neta. Dice a aboa, nena, nena, non sigas lendo, que non che vai caber tanto na cabeza. E dice a nena, aboa, unhas novelas empurran as outras, van facendo o sitio co interesante. ¿no? Bueno, teño que decir que esta conversa é unha conversa entre a miña aboa Milagros, que se chamaba, como me chamo eu, e eu. Esta conversa conta, con outras palabras, a Nobel Annie Arnoux nun dos seus libros. Unha conversa moi parella a esta. E, finalmente, a, a última anécdota que corresponde pois, con ese papel que hai que reivindicar e que hai que atribuir o escoitante, o ou, ouvinte. Eh, bueno, é como un lema, non? É como un lema que contén esa reivindicación. Dime, dime se si te explicas para que eu poida contestar que te entendo. Eh, con isto termino. Moitísimas gracias. Ora, Fernández Pérez Por transmitirnos esas reflexións E ademais ilustralas Con pingas de sabiduría galega Que tan cerca sentimos Moitas gracias Señor vicerreitor da Universidade de Vigo Presidente do Consello Social da Universidade de Santiago, presidente do Consello Social da Universidade de Vigo, vicerreitoras e vicerreitor, secretaria xeral, profesora Milagros Fernández Pérez, presidente do Consello do Estudantado, Emilio Vázquez Laje, membros do equipo de goberno e personal directivo da Universidade, e reitores Casares e Biaño, valedor da comunidade universitaria, decanas e decanos, directoras e directores de departamentos, centros e institutos de investigación, alcaldesa de Compostela, Síntete libre para abandonar este acto cando precises porque ten un compromiso absolutamente inaplazable agora as dúas. Grazas, en calquer caso, por facer o esforzo de estar con, con nosco. Alcaldesa de, de Lugo, vicesecretaria da Mesa do Parlamento, presidente do Consello Consultivo, secretaria xeral do, perdón, xerente do Sergas, arcebispo de Santiago, voceiros municipais do PSOE e do PP, outros membros da corporación municipal de Compostela, membros das forzas e corpos de seguridade, representantes de academias, profesorado, persoal de administración e servizos, estudantes, donas e señores. Este ano 2023 o curso que hoxe inauguramos, ben cargado de efemérides que paga apenas salientar na medida en que foron determinantes para a conformación da universidade que hoxe coñecemos. Cúmprense 90 anos, como xa seten dito aquí, dende que o 1 de outubro de 1933 tivera lugar no paraninfo da universidade o acto protocolario de inauguración do curso académico 1933-34. Unha inauguración que resultou singular por diversas circunstancias e moi particularmente porque foi a última inauguración de curso que contou coa voz da representación estudiantil nese acto protocolario a través do discurso do estudante de dereito Francisco Fernández del Riego. O discurso, editado en 2013 coincidindo co centenario de nacemento do seu autor, levaba por título La Universidad Gallega en el momento actual, un discurso pronunciado en castelán por razóns de protocolo oficial, como fixo constar o seu autor cando reivindicaba o dereito a expresarse libremente en galego ou castelán, demandando para Galicia e a súa universidade un decreto de bilingüismo como que fora concedido a Cataluña. A liña esencial do discurso centrábase na necesidade de darlle a Universidade Compostela a categoría de Universidade Galega e non a de unha universidade simplemente colocada en Galicia por usar as palabras de Vicente Risco en el problema político de Galicia dese ano 1930. Esta galegización apostaba pola cultura e universalismo, coa mirada posta en Europa pola autonomía e tamén pola modernidade. A posibilidad de que unha representación do estudantado tivese voz naquel acto abriuse por unha real orde de 18 de setembro de 1930, na que se autorizaba o reitor e a xunta de goberno das universidades do reino para acordar libremente e para ordenar e regulamentar no seu caso como escoitar nos actos solemnes de inauguración a voz juvenil e o alento científico, xeneroso e necesario dun representante auténtico da clase escolar de cada unha das súas facultades. A nosa universidade foi pioneira na incorporación desta forma de proceder, E xa en outubro dese mismo ano, 1930, puidos escoitar a voz de Ricardo Carballo Calero, daquela estudiante do último curso tamén da Facultade de Dereito, falar en representación da Federación Universitaria Escolar. Seguironlle no ano 1931 José Casalaboi, en 1932 Ugaldes da Facultade de Ciencias, para, en 1933, recaer esa responsabilidade, como xa se dixo, en Francisco Fernández del Riego, a quem, por certo, este ano adicamos o Día das Letras Galegas. Mais alá da puxanza do movimento estudiantil, particularmente da Federación Universitaria Escolar, moito tivo que ver nesta práctica a figura do reitor Rodríguez Cadarso, que tomara posesión do seu cargo o 22 de marzo de 1930 e que nos deixou polo desgraciado accidente de 15 de decembro de 1933, ao despeñarse en Lubián o coche que o levaba a Madrid para asistir ao Congreso dos Diputados, no que ocupaba un escano pola orga. Non é casualidade que a bodo estudantado se escoitase só nas inauguracións do curso que tiveron lugar durante o seu mandato, curto no tempo, pero de fondo impacto non sempre recoñecido para a conformación da universidade que somos. Oxe, vimos de asistir a un momento simbólico, pero trascendental, como é recuperar a voz do estudantado nos actos solemnes de inauguración do curso universitario en Compostela, eso sí, 90 anos despois. Sinalaba a de bandita orde de 1930 que non se, non se integra a la universidade con el profesorado e os doutores del claustro sino también con os alumnos e son os universitarios chamados a unha intervención significativa en conjunto de toda a afectuosa atención de sus maestros, todos colaboradores en tareas científicas. Estos eh, fundamentos teñen hoxe a súa virtualidade e están detrás da normativa máis recente tanto do ámbito interno, o Estatuto do Estudantado, como da normativa universitaria de ámbito nacional, Se a eso engadimos, como xa aquí se salientou, a constitución efectiva do Consello do Estudantado na nosa universidade e a conformación dos seus órganos de goberno, colectivos, colexiados e tamén unipersoais, concorren, concurrían todos os elementos para recuperar algo que nunca se debeu perder. Eu quero agradecer a magnífica disposición dende o primeiro momento do presidente do Consello do Estudantado, Emilio Vázquez, para que isto fose posible. Quero tamén felicitalo, seguro que estou recollendo aquí a sensación de todos os que estamos aquí neste acto, polo seu discurso que nos pon de manifesto o compromiso do estudantado coa súa alma mater, sen perder ese carácter reivindicativo que tanto precisamos. Tanto a súa demanda dunha visión do estudantado como algo máis que meros alumnos e como elementos constituintes da institución universitaria, no senso xa defendido fai séculos por Alfonso X, como a súa demanda do compromiso financeiro necesario na liña de 1% si comprometido pola LOSU para que a universidade poida seguir funcionando como ascensor social, son cuestións plenamente compartidas por quen lles fala e pola nosa comunidade universitaria mirando caro futuro o que aspiramos. Outra coincidencia entre esta inauguración e a de 1933 é que a quenda de rotatoria das facultades determinou que fose a de filosofía e letras a protagonista en 1933, mentras que este ano, 2023, recolle o testemunho a nosa facultade de filoloxía xurdida do tronco común que aquela representaba. Algo nos diferencia, xa que en 1933 o profesor Moralejo non puido ler o seu discurso porque, como nos recorda del riego, cando comenzou a súa lección, produciuse un enorme boureo de protesta que lle impidiu continuála, obrigando mesmo o reitor Cadarso a ler parte da mesma. O incidente, pola crispada reacción do profesorado, estivo a piques de costar o cargo ao reitor que chegou a presentar a dimisión que non foi aceptada e, como pon o profesor Monteagudo de manifesto, levou a práctica extinción da Federación Universitaria Escolar e o xurdimento da Federación de Estudantes Galegos do que era dirigente Fernández del Riego, co facho ergueito de sementar as ares novas da propia cultura, primeiro na alma mater e nas escolas normais de mestres e logo nas escolas e institutos de Galicia. Afortunadamente, hoxe, a profesora Milagros Fernández Pérez puido expoñer con normalidade a súa lección magistral sobre lingüística xeral proyectada, cousa da que todos nos alegramos en tempos como os que vivimos, pouco propicios para o discurso matizado e para as sutilezas discursivas e conceptuais, cobra pleno sentido a aseveración coa que a profesora cerra ou pecha o seu discurso no texto escrito. Falar non é sen máis organizar palabras e elaborar discursos ou escribir textos. O sentido de sermos seres sociais en interacción está na comunicación, hai que facerse entender e hai que desenvolver destrezas para comprender. Se me permite a profesora, atreveríame a engadir que se falar é algo máis que elaborar discursos, dialogar é algo máis, ou, cando menos, debería ser algo máis que simplemente intercambiar mensaxes como se intercambian as balas desde as trincheiras. Por iso creo que dende a universidade debemos reivindicar sempre, e máis ainda en tempos convulsos, o valor da palabra, a capacidade que como seres humanos temos para argumentar, para persuadir, para convencer, tamén, por suposto, para deixarse convencer, para comprender, pode ser moito máis efectiva unha sutil sugestión que un seco imperativo, como tivemos ocasión de comprobar. Unha segunda efeméride ten que ver con que o 12 de outubro vindeiro se cumplirán 100 anos da Constitución en Ortoño, no veciño Concello de Ames, do Seminario de Estudos Galegos. Un grupo de intelectuais, boa parte deles vencellados coa universidade, que foi quen de facer agromar unha institución que buscaba poñer a Galicia como eixe da investigación e do coñecemento, precisamente na mesma liña apuntada por Fernández del Riego no seu discurso de dez anos despois. Todos temos unha débeda de gratitude con estes intelectuais comprometidos coa ciencia e con Galicia, que souperon mesturar ambas as ideas para facer así o que a universidade non fora quen de facer ata aquel momento, contribuir dende o coñecemento a fortalecer a idea de Galicia. Non cabe dúbida de que hoxe a Universidade de Santiago é claramente unha universidade galega na que a nosa lingua propia acadou o recoñecemento como lingua oficial e na que a cultura galega, así como a realidade de Galicia, constituen un eixe fundamental das nosas actividades docentes e investigadoras nos distintos ámbitos de coñecemento. Pero, ainda máis, a universidade quere poñer todas as súas potencialidades ao servicio do desenvolvemento económico e social do noso país, apostando pola transferencia do coñecemento como unha panca poderosa para esa transformación. Apostas polo desenvolvemento sostible, pola transformación digital, pola igualdade efectiva entre xéneros ou pola loita contra o cambio climático son, entre outros, eixes estratégicos nos que a universidade debe implicarse xuntamente con sociedade a que serve. Este curso que inauguramos formalmente conecta-nos tamén con outra data de referencia no que se refire ao acceso da muller á universidade. Cúmprense 100 anos neste curso, dende que Luisa Cuesta Gutiérrez rematara os seus estudos de dereito na nosa universidade, nos que se matriculara logo do seu traslado á nosa cidade para dirigir a biblioteca universitaria despois de ter estudado filosofía e letras en Valladolid e de ter superadas as probas para o acceso ao corpo de bibliotecarios. Sumábase así a outras pioneiras, como podían ser Manuela Barreiro Pico en farmacia ou Elise Jimena Fernández de la Vega na medicina. Pero o que agora queremos, o que agora queremos resaltar, é o feito de que Luisa Cast Luisa Cuesta se converteu en 1924 na primeira muller que ocupou un posto de profesora na nosa universidade, como axudante na facultade de dereito ata 1930 en que volta a Madrid para dirixir a Biblioteca Nacional. Ao mesmo tempo, formou parte das poucas mulleres que se vincularon e traballaron no ilusionante proxecto que supuxo o Seminario de Estudos Galegos. Esa ventá de aire fresco e ilusionante que se abriu na segunda metade dos anos 20 e na primeira dos 30 do século pasado, favoreceu que esta pioneira fose seguida por outras en 1930, Dolores Lorenzo Salgado, na sección de Químicas. María Pura Lorenzana Prado, en Filosofía e Letras. En 1933 e 34 accederon tamén a distintas responsabilidades docentes Teresa Fernández Rodríguez e Celsa Pérez Moreiras, en Farmacia, ascritas a materias de análisis clínicas. Concepción Carnero Valenzuela, auxiliar de Química Orgánica ou actividad Mejuto mehutola Rauri, ayudante de química orgánica na Facultade de Ciencias. E o curso seguinte, o ano seguinte, 1934, Elisa Díaz Riva en física experimental, Antonia Ferrín Moreiras en física teórica e Sara Soto noya en complementos de física. Estas foron as pioneiras que se entraron por esa ventá que estaba aberta na nosa universidade, abrindo o camiño para moitas que virían despois. Pero esta ventá pechouse violentamente en 1936, e nas verbas de Delgado Gurrierán, podemos decir que logo de anos de ensoños, eses cinco anos de inxenuidades foron seguidos por tres de morte e infindos que acabaron sendo 40 de noxo. É tamén o momento de recoñecer a estas pioneiras no acceso da muller á universidade Unha transformación na que moito se ten avanzado, pero na que ainda temos camiño por recorrer. Se do pasado cambiamos a mirada cara ao futuro e situados no inicio deste curso 2023-24, podemos decir que, como sinalaba Guete, todos os comenzos teñen o seu encanto, por canto suponen un proxecto novo que empeza a andar Como sinalaba a secretaria xenal, no remate da apretada memoria na que soubo condensar todo un curso de actividade universitaria, afrontamos este 2023-2024 co reto de adaptación á Lei Orgánica do Sistema Universitario Español recentemente aprobada, empezando pola necesaria reforma estatutaria. Ainda que todos conviremos en que a lei orgánica non supón un cambio radical no modelo universitario que coñecemos, pareceme a min que máis alá de modificacións puntuais que van dende a duración dos mandatos ou a fórmula de elección de determinados cargos universitarios, hai varios eixes esenciais nesa nova regulación. Por unha banda, unha amplísima remisión ás decisións que adote cada universidade no deseño das súas normas estatutarias. ISO significa, por exemplo, que temos que decidir sobre cuestións tan relevantes como é a forma de organizarse como universidade, en canto a centros, departamentos, ou outras ferramentas ou estruturas de investigación ou non preverse con carácter xerar na lei unha estrutura común. En segundo lugar, unha aposta clara pola investigación e moi particularmente pola transferencia do coñecemento. Isto debe materializarse na consideración destas actividades como estruturais da universidade do mesmo xeito que a actividade docente. Esa liña que se complementa coa estabilización de boa parte do personal ligado a actividades de investigación na que xa estamos comprometidos, debe vir tamén acompañada dun financiamento basal da investigación, algo que reiteradamente vimos ponendo de manifesto e que dotaría de coherencia o sistema. En terceiro lugar, a reformulación das categorías de personal docente e investigador coa vista posta na reducción da precariedade e da temporalidade é doutro do dos objetivos da norma. É verdade que nestas cuestións hai moita diferencia entre unhas e outras universidades. E no noso caso, o uso comedido das modalidades de contratación temporal vai nos facilitar o tránsito ao novo réxime, ainda que cos custos derivados da reducción da capacidade docente de determinadas figuras. Unha vez máis, quero insistir en que en materia de personal o noso principal reto segue a ser resolver con éxito a necesaria remuda xeracional na que estamos imersos. Por último, unha peza clave vai ser atopar os mecanismos e os consensos necesarios entre os distintos niveis de goberno implicados para facer realidade como un primeiro paso o objetivo de destinar un porcento do produto interior bruto para o ensino universitario. Boa parte das medidas introducidas na lei orgánica están condicionadas directamente a poder disponer destes recursos. Debemos ter en conta que os datos poñen, ademais de manifesto, que a través dun informe elaborado polo Ministerio de Universidades, que por cada euro investido en universidade xeneranse cinco euros en facturación, tres euros en produto interior bruto e 1,15 euros en rentas salariais. O que pon de manifesto que máis alá de outros intangibles o investimento en educación superior é un magnífico multiplicador de riqueza. Como dixera Derek Bok, presidente de Harvard, se si alguén cree que a educación é cara, que prove os custos da ignorancia. Ademais da reforma estatutaria, que por ser importante non debe paralizarnos na nosa actividade universitaria, constituirá outra liña mestra de actuación para o curso que empezamos a concreción de proxectos de infraestructuras, particularmente Cidade da Saúde e o traslado da Facultade de Formación Profesorado no campus de Lugo. Proxectos que nos permitan disponer, que requiren disponer de proxectos de execución e proceder á licitación das primeiras fases destas obras. Para iso é importante imprescindible seguir mantendo o esforzo que vimos facendo para conter o gasto corrente o que nos permite levar a cabo ese esforzo inversor. Pero ao mesmo tempo, é imprescindible que a Administración Autonómica se comprometa con estes plan de infraestructuras, xa sexa dentro do plan de financiamento no plan de infraestructuras anexo o plan de financiamento, ou ven como aportacións específicas por tratarse de proxectos básicos do sistema universitario galego e, polo tanto, para o país, é que precisan dese compromiso decidido dos nosos gobernantes. Por último, pero non menos importante, imos manter e ampliar as actuacións de carácter social destinadas a asegurar esa efectiva igualdade de oportunidades no acceso á educación superior que tamén puñía de manifesto na súa intervención o representante do estudantado. Por unha banda, imos manter as axudas para o estudantado coa condición de refugiado ou en situacións de especial necesidade, tanto a través da convocatoria xeral como a través dun fondo especial que xa temos dotado para atender esas situacións absolutamente excepcionais. Por outra banda, e particularmente nun momento no que acceso a solucións habitacionais para os nosos estudantes presenta cada vez máis dificultades e incrementa sustancialmente o seu custo, imos seguir mantendo a oferta de máis de mil prazas en residencias universitarias propias e a prezos que para que quen se atope nos tramos máis baixos de renda se sitúan entre 46 euros, se se trata dun cuarto compartido, ou 62 se o cuarto é individual. E ao mesmo tempo, imos incrementar sustancialmente o número de bonos comedor destinando 500.000 euros para deste xeito axudar aos que máis o necesitan para que as circunstancias sociais ou económicas non sexan nunca un obstáculo para a formación universitaria. Remato xa o meu discurso e con el este acto que, ademais da formalidade de dar comezo a un novo curso académico, quiso ser un homenaxe da Universidade a un mariñao Fernández del Riego e tamén ao Seminario de Estudos Galegos por sementar eses ares novos que fixeron da de Santiago unha universidade galega comprometida con seguir sendo o cerebro de Galicia para espallar cultura e coñecemento máis aló dos lindes naturais da nosa terra tal e como nos imaginou Castelao. Dixen. o 2023-2024 na Universidade de Santiago de Compostela. Agradezo a todos vostedes a súa asistencia a este acto e prego a secretaria xeral que ordene a procesión de saída.